O PSOE de Rianxo pediu no seu mitin central o apoio dos veciños para cambiar Rianxo. O candidato Óscar Rial estivo arrupado pola deputada Montserrat García Chavarría. Dentro dese sprint final de cara á última semana da campaña electoral, o Grupo Socialista de Rianxo celebrou o seu mitin central no Auditorio Rianxeiro. Nel, o candidato á alcaldía Óscar Rial agradeceu o apoio amosado dende o comezo e pediu que se vira reforzado o domingo á hora de votar. Non todos somos iguais. Empezamos este proxecto hai 8 meses, cunha ilusión enorme, un traballo enorme, o comentou Miguel antes, porque nos dedicamos a facer seguramente cousas que non nos competen como candidatura, pero a nosa visión de traballo é que gane Rianxo, que gane Taragoña, que gane Isorna, que gane Leiro, que gane o Araño, que gane o Concello de Rianxo. Ese é a nosa. E destacou o equipo que conforma a lista para poder dar o salto e desenvolver o mellor proxecto para Rianxo e para o seu futuro. Non só co traballo, que é moito, e xente que non está no equipo, familia do equipo que se involucra para poder levar este proxecto a un bo porto, moitísimas, porque xa fomos por todas as parroquias, por todas, 4 e 5 veces, porque cando falamos de que hai que atender a xente de Rianxo, trátase de escoitala, trátase de resolverlle os seus problemas, non se trata de poñer unha barrera e isto non vai con nós, ou pido unha cita que isto non vai con nós. Non, cando ti das un paso adiante e faz unha exposición pública e estás diante da xente, que sinalou que entre as súas prioridades están a mellora dos servizos públicos, a creación de emprego e o apoio ao sector do mar. Tomamos decisións, planteamos proxectos, debatimos entre nós, pero ao final o máis importante en sí é executarlos. Nós estamos aquí para intentar executarlos. É o máis importante que vai no noso partido. Intentar executar os proxectos que realmente temos en mente, como os que están expostos aquí. O que non vamos a contar é promesas, nin cousas que nin voto que nos deades a nós, nin nada deso. O que estamos aquí é para intentar que confiedes en nós. O candidato á alcaldía de Rianxo e o seu equipo contaron coa roupa da deputada Montserrat García Chavarría e do líder das Xuventudes Socialistas, Xurxo Doval. Unha persoa comprometida coa súa xente, non? Sempre o fixo, sempre. Onde estuvo, sempre o fixo así, sempre traballou hasta que están dispostos a dar o mellor de sí, non me cabe ninguna duda. O mellor de sí para conseguir máis bienestar para Rianxo. E para todos os seus vecinos. Hai distintas maneiras de facer política, hai outras maneiras de entender a política como a deses que miran sempre de cara a outro lado, convencidos, como están, de que canto peor nos vai a todos, pois mellor les vai a ir a eles. Ou eses outros que critican todo, pero non aportan solucións absolutamente para nada. De que hai que confiar, e que hai que confiar nas nosas ideas. Eu comparto esa idea, sobre todo porque cando se confía nun socialista que soña, porque todos os aquí son soños, son ideas, son proxectos que se queren llevar á vida, cando se confía en nós, somos capaces, por pequeno que se xa ese sono, de convertirlo nunha gran transformación social. E creo que iso, Óscar, o que digo, vas a lograr nos próximos 4 anos. Esas novas sendas verdes, que os novos espacios culturais, a nova casa da música, que estáis proxectando cousas novas. Nesta conta atrás, para o peche da campaña, tamén houve un acto en Ribeira. O secretario de organización do PSDG, José Manuel Laje Tuñas, respaldou o candidato ribeirense Francisco Suárez Puerta e o seu equipo para efectuar un cambio de goberno no municipio.